Boa tarde, os veciños da zona de Vilariño, na parroquia do Ío en Cangas, viven preocupados por unha ameaza á súa saúde. O motivo é este, a praga de ratas instalada no río e que se move libremente pola zona. Piden que se tomen as medidas oportunas antes de que sexa demasiado tarde. Son ratos así de grandes, e agora hai unha colonia aquí, e andan por todo o río, claro. Hasta se tiran ajo e todo. Río Torto, na provincia de Lugo, é hoxe o punto de encontro de ferreiros e artesáns na súa coñecida feira de ferro que empezou esta mañá, Xoel. Sí, de feito, ata esta localidade, Alberto, veñen hoxe ferreiros e outros profesionais non só de aquí de Galicia, senón tamén de comunidades como Navarra ou mesmo dende outros países, como é o caso de Austria. Un programa que inclúe actividades para divulgar sobre a arte da forxa e que, como poden ver aínda desta hora, desperta o interese de centos de asistentes. A Feira Multisectorial de Sedes en Narón é un dos encontros deste tipo máis importantes de Galicia. Nesta ocasión, o produto de proximidade e os postos de horticultura teñen un espazo destacado. A oferta é variada, queixos, conservas, embutidos ou mel. Porén, como xa leva sendo tradición estes 15 anos de feira, o momento máis esperado doita ser as demostracións en directo de maquinaria agrícola. Os precios están moi ben. Xa levo algo, ves? Levo uns puerros aí para plantar un poquinho na casa. Sabes que levamos cousas, mira. A que levamos cousas, Xulia? Claro que sí. Mañá complicada para os condutores que esta mañá intentaban sair da cidade da Coruña. Unha colisión entre dous vehículos provocou importantes retencións sobre as 12 do mediodía. Estas son as imaxes que recollían a esta hora as cámaras de tráfico da DXT, pouco despois quedaba restablecida a circulación. E dúas motos de gran cilindrada protagonizaron un aparatoso accidente a pasada noite en Redondela. O accidente ocorría sobre as 9 da noite na rotonda de Cedeira, a entrada á vila dende Vigo. Segundo Protección Civil, unha das motos ia facer un xiro á esquerda, mentres outra viña adiantando e non a viu. Nunha delas viaxaba un home máis unha muller e na outra un mozo. Todos os veciños de Redondela foron trasladados ao Hospital Álvaro Cunqueiro en estado grave. Gardacostas de Galicia realizou esta fin de semana varias intervencións contra o furtivismo na ría de Vigo e tamén na da Arousa. Os axentes abriron 11 actas de infracción e comisaron máis de 300 aparellos, nasas e miños. Tamén aprenderon 600 metros de cabos e confiscaron 40 kilos de polvo e outros 11 de centolo. A xeada estragou viñedos do Ribeiro. Fui en localizacións moi puntuais, pero nas zonas nas que arrimou, como en Castelo de Miño, os danos nas cepas son moi importantes. Haberá que agardar a ver como evoluciona a planta para valorar as perdas, pero estas xeadas na época de brotación son moi perigosas, están en alerta ata que non chegue o mes de maio. Os estragos que provocou a xeada na denominación de orixe de Viño Ribeiro vense ben nesta viña de Godello en Castelo de Miño. Está moi afectada, como vedes, está toda... Esta zona é unha das zonas que máis afecta cando ven a xeada e está, de feito, no resto da viña non, pero aquí se afectou bastante. E a ver, isto foi o fin de semana, pero os efectos vanse vendo, cada día que pasa vanse vendo, pero bueno, pinta mal. Posiblemente esa zona cosecha non dé. O sea, aí a uva xa se perde. Acompañamos agora os técnicos de campo de Viña Costeira que revisan se tamén se queimou este viñedo de recente plantación. Estamos vendo que os racimos se os fastidiou. Vemos os que están así medio curvaos, negros, isto está fastidiado. E as follas de arriba tamén. Vense bastante afectadas porque, como podedes ver, son cepas que teñen 3 anos, é dicir, ainda son moi pequeniñas, están débiles, e, claro, esa produción pequena que dá, pois pérdese toda, é dicir, non a vai a dar. Entón, pois, xa non é a pérdida senón do fruto, senón do tempo de evolución da cepa, po ano seguinte podría dar unha produción dun 60%, vai nos dar unha produción dun 25 ou un 30%, non nos vai a dar máis. Así tiñan que estar os acios, verdes e vivos. Podedes ver o acio afectado e aquí completamente sano.
Acabamos de vir dun inverno onde choveu moito, viñeron temperaturas moi altas nas últimas semanas, por cual a planta desarrollou con vigor e houve un desarrollo moi rápido e estaba moi tierna, entonces, aunque non foron unhas temperaturas moi baixas, en torno a cero, incluso por encima de cero, por si que eses brotes novos, sobre todo, foi os que máis queimou. Quedan 15 días moi complicados. Unha granxeada neste tempo pode botar a campaña a perder. Temblando porque é a época máis peligrosa, é dicir, é cando poden vir as heladas, e aí todo o mundo está atento. Hai zonas que son máis propensas, outras non son tanto, as corrientes de aire e todo, pero aquí onde estamos ahora sí que é unha zona bastante propensa para as heladas. Os técnicos recomendan botar nas cepas afectadas un fertilizante foliar para acelerar a súa recuperación. Unha praga de ratas ten moi preocupados os veciños da zona de Vilariño, na parroquia Canguesa do Ío. Os roedores colonizaron o río e transitan libremente polas inmediacións preto das vivendas e locais de hostalería. Non se ocultan nin se arredan ante a presenza da cámara, mesmo semella que aproveitan o foco para deixarse ver con toda naturalidade. Hai unha plaga delas porque son ratos así de grandes. Agora hai unha colonia aquí, e andan por todo o río, claro. Hasta se tiran ajo e todo. E hai túneles e teñen aquí montado un espectáculo, a xente queda parva. Muita rata, vosotros se poner ali e esperar un poquito e pasar mucha. Algúns apuntan a ubicación dun colector de lixo a carón do regato como o punto orixinal de infección. Un contenedor da basura e foron todas para aí. Retiraron o contenedor, agora non teñen a donde ir, buscan por donde sea. De basura tiñan tuneado todo por abaixo e para jabear o carallo do contenedor, sí, era unha pasada. Aínda que o contedor xa foi retirado do lugar, as ratas colonizaron todo o leito fluvial, facendo os niños nas marxes e mesmo entre as pedras do muro que canaliza o río. Inzaron de tal xeito que os veciños deben protexer as vivendas e os negocios. Pois é que temos que estar coas ventanas cerradas, porque as ratas o nido de ratas que hai ali abaixo no río, como deixamos algunha ventana aberta e non estemos na habitación, cólanse para dentro. Os tomates comemos. Cando están maduros, veñen aquí e arrasan. Eu estou botando veneno, pero non fago nada. Son evidentes os riscos que a súa presenza ten para a saúde das persoas e tamén da fauna da zona. Barro no restaurante e miro que é muita rata. O chefe comprou uma tela para vedar uma parte que está aberta para não entrar rato no restaurante. Penso que há que arreglar as coisas, não? Creo que é máis as culebras, não? Tamén, porque hai culebras tamén, claro, dicen que comen as crías. Os afectados reclaman ás autoridades unha actuación contundente cos métodos máis eficaces para conter a praga antes de que sexa incontrolable. De seguido viaxamos ata Río Torto, onde hoxe se dan cita os mellores artesáns do ferro de Galicia. Nos minutos aquí no Galicia Noticias. Hoxe as temperaturas máximas en Galicia van ser bastante altas para estarmos a mediados de abril. No norte da comunidade onde estarán as temperaturas máis frescas e imos velo no noso repaso a través das cámaras da web G24.gal e comezamos na Coruña, 18 graus agora mesmo e unha máxima de 20 que alcanzarán nun par de horas, máis ou menos. No centro de Galicia e en Lalín gozan hoxe tamén dun día solleiro a 21 graus de temperatura nestes momentos. Ortigueira é outra das localidades galegas coas temperaturas máximas máis baixas nesta fin de semana de anticiclón. Están agora mesmo a 18 graus e chegarán aos 19. Facemos parada agora nunha das vilas máis fermosas da provincia de Lugo, en Portomarín. Hoxe o sol loce con forza e 22 graus e ollo, porque nesta parada do Camiño Francés van chegar a uns espléndidos 25 graus. E despedimos este repaso polo mapa con outra vila de interior, é o Castelo de Monterrey. Verín é habitualmente calorosa cando toca, pero a súa máxima doxe, 24 graus, está bastante lonxe dos case 30 que alcanzará a capital da provincia de Ourense. É que este anticiclón deixounos unha fin de semana máis propia de inicios de xuño, xa viron como están os ceos e as temperaturas por todo o país, pero Ourense efectivamente é a gañadora con eses 29-30 graus de temperatura máxima que están a piques de alcanzarse. Alejandro.
Pois Alberto, agora mesmo cando pasan uns minutos das 2 da tarde o termómetro aquí na cidade de Ourense marca os 25-26 graus, pero como ti ben indicabas, a previsión é que cheguen hoxe aos 30 graus. Tamén moita calor no resto de cidades de Galicia, por exemplo, en Ferrol poderían chegar aos 26 graus e tamén en Santiago ou en Lugo aos 25. Iso sí, cousas da primavera, porque durante a primeira hora da mañá e tamén durante a noite baixan bastante as temperaturas. Segundo datos de Meteo Galicia, a temperatura máis fría desta madrugada tivémola en Calvos de Randín con 4 graus e medio. Bo tempo deste domingo, pois que anima a gozar das praias, tamén a gozar das terrazas ou simplemente a dar un paseo por aquí á beira do río. De feito, fai uns minutos podemos ver algún valente meténdose aquí na auga. Iso sí, moito ollo, porque tamén durante esta tarde poderían darse algúns chubascos treboentos en zonas do interior e tamén da montaña. En definitiva, domingo de moito sol para gozar, se temos unha sombra pois mellor, e se non, pois cun bo pucho e tamén cun bo protector solar, porque vos podemos confirmar de primeira man que este sol xa comeza a aquecer con bastante intensidade. Generalmente ando moi fresco todo o ano, pero hoxe xa fixo que manga corta xa todo o día, claro. Facer de todo, deporte, pasear, pois oye, por aquí temos un río maravilloso, pois oye, hai o río Lonia, que por aí, pois oye, podes facer footing, podes facer moitas cousas, moitas tareas, salir a comer por aí. Un invierno horroroso, ¿eh? Lo que pasa que esta primavera, bueno, está siendo buena, pero mucho polen. Pois agora de momento vou a misa, logo tomar algo, e logo para casa descansar un pouco e por volver a salir a dar unha volta. Hai moito onde mollarse e por onde pasear, o sea que aquí levámoslo ben. E a chegada deste sol tamén dispara as vendas nas florerías e viveiros. Son moitos os que aproveitaron para mercar plantas e recuperar os xardíns estragados por tantos meses de chuvia. Ángela e as súas compañeiras do Centro de Xardinaría Adoa, entre Vigo e Mos, levan 3 sábados con moito traballo. Non é nada novo comprar plantas no comezo da primavera, pero este ano as cifras de vendas nos viveiros son mellores porque o estado dos xardíns era desastroso. Es como un rayo de esperanza. Ver el rayo de sol es ver la esperanza, ver los colores, ver la luz. Vamos a tener colorida la casa y nos llenamos aquí no solamente de color, sino de muchos clientes también esperando tener color en su casa. Sobre todo este año que hubo tanta lluvia, hay muchos clientes que vienen y nos dicen, mira, es que se me murió todo. Se me fue esta planta, la llevé preciosa y ahora se me fue. Pero sí, tenemos muchos clientes que nos hablan acerca de cómo tienen el jardín ahora y lo quieren poner bonito. Fue un poquito mal, pero arreglándolo bien siempre está bonito. Estamos a renovar terraza, tenemos ya las plantas hechas polvo y bueno, nos apetece muchísimo poner ya las flores de verano. Elevei o ano pasado unhas ervas aromáticas e non me quedou nada. Dúas eran, pero eu sí que teño bastante variedade na casa. Cítricos que, sendo resistentes como son, tamén quedaron tocados e se logramos regeneralos a base de fitosanitarios. E hai outras que non queda máis remedio que sí, que volver a invertir se un quere ter un xardín mínimamente cuidado. Entre 30 y 50 a lo mejor, tranquilamente, sí. 80, 90, a veces 100. En torno a uns 80 euros aproximadamente. Porque, como di o proverbio, se tes 2 moedas, gasta unha en pan e outra nunha flor. O pan darache vida e a flor unha razón para vivir. É que claro, coa primavera toca acondicionar terrazas, os balcóns, os xardíns, espazos que en moitas ocasións se presentan como extensións do propio interior das casas. Coa primavera chega o momento de poñer ao día os espazos exteriores da casa. As tendencias apuntan cara a materiais sostibles e, sobre todo, adaptados ás condicións do clima. Galicia temos tendencia a ter porches xa cubertos polo tema da chuvia, entón, bueno, o moble que podes poñer nese espazo pode ser un pouquiño menos de exterior. Nos estamos apostando por algunhas madeiras específicas ou xa tratadas para exterior e moito aluminio ou textil impermeable. Na súa casa de turismo rural, en pleno corazón das Fragas do Eume, Juan e Flor amoblaron o xardín creando diferentes ambientes. Cada hueco, cada rincón é un espacio distinto, por decirlo de alguna maneira, non? Entón, uns lle apetece ler un libro aquí e outros unha revista no outro lado. Entre a variedade de árbores, flores e plantas, terrazas que se presentan como extensións do propio interior da casa para desfrute dos hóspedes. Creemos que o 90% nunca se pode poñer o tope,
Digamos que disfrutan dos 5.500 metros que hai de finca, xardín, bueno, que isto a verdade é que atrae bastante turismo. Porque cando o tempo acompaña, o espazo ideal está ao aire libre. Coa chegada da primavera e a subida das temperaturas é convinte preparar xa os montes para a chegada do verán e telos listos para a loita contra os incendios. Podemos atopar maquinaria dos bombeiros facendo os traballos xa, Óscar. Si, moita da maquinaria que se pode ver estes meses nos montes galegos, máquinas de desbroce ou máquinas como esta bulldozer, que é a xoia da coroa dos bombeiros forestais e que serve para facer eses cortalumes tan necesarios para evitar os riscos do verán. Altas temperaturas que xa están á volta da esquina e que van a provocar eses riscos de lume que temos que reducir pouco a pouco con estes traballos. Aquí no Concello de Baralla, na provincia de Lugo, traballan de luns a sábado en quendas, mañá e tarde, para estar máis que preparados ante un verán que, aínda que choveu este inverno, pode ser preocupante cas altas temperaturas. Grazas, Óscar. Narón acolle esta fin de semana a Feira Multisectorial Agrícola. É un evento que se fai dende xa 15 anos e que serve para escaparate para o sector primario de Ferrolterra. Participan 30 postos cunha oferta variada que inclúe maquinaria, produtos do agro e tamén artesanía. 30 postos de venda participan na Feira Multisectorial Agrícola de Narón, na que se poda topar un pouco de todo e, segundo din os asistentes, a bo prezo. Bastante variada, non? Hai un pouco de todo, non? Desde cousas que eu comprei agora, cousas aí para plantar, todo tipo de carnes, está moi ben, hai a xente, ben, os precios están moi ben. Y bueno, los precios son asequibles, que es una cosa que es para promocionarse, me parece muy bien los precios que están poniendo y es una cosa muy bonita. O que predomina é o produto de proximidade, tanto nos postos de horticultura como nos de gastronomía. A oferta é variada, queixos, conservas, embutidos ou mel. Mel solo da zona de Monfero, zona protexida de Monfero, sí, ali, nas Fragas do Eume. Xa levo algo, ves? Levo uns puerros aí para plantar un poquinho na casa. Sabes que levamos cousas, mira. A que levamos cousas, Xulia? Claro que sí. Na sección de decoración e produtos para o fogar atopamos artesanía do Senegal feita en Vigo. Son cestas que son hierba seca e plástico reciclado, que se pode durar muchísimos anos, está feita a man todo, e eso lo que es tela la hago yo personalmente con las telas africanas. Na feira hai un espazo dedicado á maquinaria agrícola con demostracións en directo. Para quen queira mercar ferramentas, este tamén é o lugar. Ferramenta de traballar. Ahora estamos na época que máis se vende. A cestería a madeira costalle un pouco máis, pero a ferramenta de traballar, ben. A Feira Agrícola de Narón seguirá aberta no recinto feiral de 13 en Sedes ata as 8 da tarde de hoxe. E hoxe facémonos unha pregunta: como saberá a carne dunha vaca que custou máis de 8.000 euros? Non é un animal calquera porque bateu unha marca histórica na feira de Silleda. Sen pensalo dúas veces, fomos a unha degustación para poder valorar con firmeza. Acudimos a unha degustación moi especial, a da vaca máis cara pagada na feira de Silleda, que acadou os 8.227 euros, pero ollo, que a cousa segue subindo. Esta vaca, efectivamente, foi a máis cara pagada en Silleda hasta onte, que creo que foi, hai un novo récord de vaca. E isto vai ir para diante, cuanto menos produto hai e máis demanda hai, máis caro vai ser o precio. O valor destes animais radica fundamentalmente en que son criados de xeito case doméstico. Animales moi cuidados, con moito cariño, moito mimo, con un proceso de engorde lento, suave. E a hora de poñela na brasa, que temos que saber? Tanto menos brusco se ese cambio do frío á parrilla, pois moito mellor. Por eso se chama ese proceso de temperado. Son esos 45 minutos. Unha chuleta antes de botar a parrilla, pois ten que estar interior sobre entre 20 e 20 e pico grados. E chega a gran pregunta: a que sabe a carne desta vaca? Esa carne color bordeo, ese rojo intenso, depois ese nivel de infiltración que ten, eso se na parrilla, fusionase, a verdad que é espectacular. Un animal pois cunha carne moi especial, moi específica, unha cromática moi colorada, un sabor moi potente a metal. No restaurante O Asador do Hórreo no Porto do Son pódese degustar parte deste animal tan cotizado ata fin de existencias. Ferreiros e artesáns teñen hoxe unha cita en Río Torto, na provincia de Lugo, onde se celebra a Feira da Artesanía do Ferro. Que podemos ver hoxe aí? Xoel, contanos.
Pois, Alberto, dende demostracións e talleres de todo tipo, ata propostas adaptadas tamén para todas as idades. E entre as demostracións que hoxe se poden ver aquí están as que ofrece precisamente a Asociación de Ferreiros de Río Torto. Nos temos a oportunidade de conversar agora mesmo en directo co seu presidente, con José Mario Cabo. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Contenos, en primeiro lugar, que é o que se está facendo aquí nestes momentos. Bueno, diversas demostracións. Nosotros, por exemplo, facemos o que é o espalmado ao malle, que era o que se facía antiguamente, cando nas forxas se espalmaba con un malle e un martelo, dous ferreiros, un a cada lado do yunque, para darlle forma, por exemplo, os foustiños, non? Aquí, por exemplo, cada ferreiro pois fai a demostración do seu oficio. Aquí temos forxa artesanal, forxa de distintas formas artísticas, e cada un dalle a forma ao seu traballo. Pois falamos dunha cita que leva xa 17 edicións, non sei como foi mudando logo do tempo. Sí, cada vez vamos progresando un pouquinho máis. Estamos desde o 2007, que foi a primeira edición que se fixo, e cada ano estamos intentando progresar un pouco máis. O que pasa é que, claro, os ferreiros van disminuindo un pouco, porque é un oficio que a larga, como todos os oficios artesanais, vanse deixando un pouco, pero, bueno, estamos facendo o posible para que isto non decaiga, que cada ano se aumente un pouquiño. Claro, falamos dun oficio que ten, ademais, moita historia, moita tradición. Non sei ti como ves agora mesmo o estado do sector. Tradición moita, pois no antigo era a leche, porque se facían, aquí do Concello de Río Torto salían miles e miles de fouciños para as Castelas, e para o norte de España, norte de Portugal, e incluso chegaban a Madrid, cando eran estamos falando cando eran as épocas das segas a Mao, non? Hoxe en día, pois, síguense facendo bastantes, pero moitos menos, porque consúmese moito menos, pero un foucín fai falta en calquera casa, nun horto, para traballar nun horto, para cortar calquera cousa, e síguense facendo. Sobre todo a coitelería, que tamén é un forte que no que estamos agora especializados. O Galla teña tanto futuro como pasado. Mil grazas, José, por atendernos. Falamos de que xa van 17 edicións desta feira de artesanía de aquí, de Río Torto. Durante toda a tarde, de feito, está previsto que continúen pasando por aquí centos de asistentes. Cunha mostra de oficios tradicionais e produtos do campo comezou a 17ª Feira do Ferro de Río Torto, un evento co que se quere divulgar un oficio moi vinculado a esta zona oriental da provincia de Lugo. A nivel turístico, para promocionar os oficios dos ferreiros, dos nosos artesáns, e tamén para poñer en valor todos os produtos do ferro. A parte deso, é unha feira multisectorial con diferentes sectores económicos, e o que intentamos é que estes oficios artesáns que perduren no tempo e que exista relevo generacional. O oficio dos ferreiros, tan fundamental, está case desaparecido. En Río Torto quedan algúns en activo e este domingo están moi presentes na feira, xunto a outros chegados da Fonsagrada, Santiago, Culleredo, Navarra e ata de Austria. A miña vida é esta, é o ferro, teño que estar facendo sempre algo. Eu teño 73 anos, pero sigue dando igual. Bueno, nosotros llevamos desde 1772, somos la 7ª generación, somos de Navarra y nos han invitado a venimos todos los años a Río Torto a echarles una mano para que no se pierda este oficio. A partir das 5 da tarde repetiránse as demostracións en vivo. Más que nada vimos pola artesanía. Sempre hai moitas cousas e moitas antigüedades, pero de comprar xa depende, porque os precios tampouco son moi asequibles. Os estamos chegando, pero a verdade é que está interesante. Tamén haberá actividades para nenos e música. Seguimos con máis asuntos. A identidade dun territorio vai máis alá dos cambios que se recollen nos mapas. Aquí en Galicia topamos varios exemplos. Barrios como o de Bouzas, en Vigo, ou o da Ponte, en Ourense, que noutro momento foron concellos independentes e que seguen mantendo un sentimento propio. Cruzar esta ponte romana hai máis de 80 anos supuña cambiar de concello. Na marxe dereita do Miño estaba o municipio de Canedo. Ponte era máis daqui, era máis nosa, porque o fialato estaba lá no fondo. Pero aquí estaban os almacéns todos de patatas, de cereal, de todo. E, bueno, eso dáballe moita importancia. E o ferrocarril. Unha infraestrutura estratégica que marcou a identidade deste territorio. En 1943, o Concello de Canedo fusionábase co de Ourense. Esta etapa de sumidoiro é un dos poucos vestixios que quedan daquela época como municipio independente, ademais do sentimento de pertenza de moitos dos seus veciños. Mira ti, Concello Independente, estos son entroidadas nosas, bueno, nos facemos moito entroido, pero realmente sí hai un espírito entre a xente que todavía perdura. A cruzar a ponte sempre dicimos, vamos a Ourense. Os pontinos somos pontinos. Unha personalidade propia que reivindica tamén Bouzas foi Concello Independente, comar como fonte de riqueza e identidade ata 1904.
No ano 1902, Colla decide desagregarse de Bouzas e unirse á cidade de Vigo. Nese momento Bouzas queda con menos poboación, con lo cual termina anexionada á cidade de Vigo. E aí empeza unha relación un pouco de amor e de odio. O paso do tempo non impediu que conservara a súa esencia. Que nos conocemos todos, é como se fora un pueblito pequeño en Vigo. Intentamos que a xente non se esqueza da historia que ten Bouzas. Eu sigo dicindo que é unha vila, aínda que sexa un barrio. Unha vila con alma propia que soubo crecer sen esquecer a súa identidade. Son pequenos negocios, maioritariamente familiares, estamos falando dos ultramarinos, tendas de barrio que máis alá da súa actividade económica tamén se presentan como espazos de encontro para a súa clientela. Leva anos xubilada, pero a Emperatriz aínda podemos encontrala polo seu ultramarinos. Me conforta máis falar coa xente que tomar unha pastilla na casa, non? Tiña 15 anos cando abriu as portas do negocio xunto a súa irmá. 70 anos detrás do mostrador dan para moito, mesmo para entablar relación con clientes ilustres do barrio. Empezando por Don Lisane, a señora, Diestel, a señora, Peteiro... Desde comestibles ata produtos de limpeza, un pouco de todo define a súa oferta, na que máis se inclúe confianza e conversa. Conversa de barrio toda a vida, de amigos, máis que xa parecemos un pouco máis de familia que de clientes, pero bien, moi bien. Sedetelin leva menos tempo á fronte da súa tenda do barrio de Monte Alto, pero comparte con Emperatriz ese trato familiar e de proximidade coa clientela. Con los años aprendes cada uno lo que busca, ya directamente nada más como los bares. Nada más pasar por la puerta y ya tú estás con la barra del pan o cualquier cosa, ya sabes lo que te van a pedir. Di que mesmo conta cun servizo a domicilio para atender as persoas maiores cando non poden pasarse pola tenda. Sobre todo la gente mayor pues viene mucho a contar muchas veces sus problemas, sus dolores. Aquí tienes que ser tendero, médico, policía, abogado y psicólogo. O sea, un poquito de todo. Pequenos negocios familiares que contribúen a facer barrio. Foi todo aquí no Galicia Noticias, para a información continúa en nada, nuns minutos co Telexornal. Agora quedan con Noelia e a previsión do tempo. Que pasen boa semana.